O Groin Santa Baia afronta a última competición da campaña coas ganas de seguir facendo historia. Mañá sábado disputa o torneo final en Gijón, onde soñan con facerse cun novo título. A temporada 2024-2025 pasará a historia do Groin Santa Baia polo seu gran desempeño na Liga Nacional 3x3. Os boirenses firmaron unha gran campaña onde quedaron cuartos na clasificación xeral, dando tamén a sorpresa na Copa do Rei 3x3, logo de converterse na revelación e no campión ao firmar un torneo sobresaínte. E os boirenses queren despedir a tempada desfrutando sobre a pista e soñando con seguir facendo historia coa conquista dun novo título. A fin de semana, o 10 e 11 de maio, disputouse a última xornada da Liga regular, onde o Groin firmou un gran terceiro posto para rematar cuarto na xeral, e mañá sábado ten unha nova oportunidade de conquistar un novo título ao disputar o torneo final. A Praza de Toros de Gijón acollerá esta cita que os boirenses afrontan con confianza e bo sabor de boca. Esta última competición baséase na clasificación xeral. Como remataron cuartos, os representantes do Barbanza xogarán directamente os cuartos de final, onde se medirán a partido único ao Vivol Center. No caso de superar os de Manises, o Groin Santa Baia veríase as caras co todopoderoso Valencia Basket nas semifinais, o actual campión da Liga regular. Un reto final é moi atractivo para os verdibrancos, que xogarán o seu primeiro encontro co Vivol Center mañá sábado ás 4:30 da tarde. O encontro emitirase en directo pola canle de YouTube de la Liga 3x3, o igual que toda a competición. O Groin Santa Baia afronta con moitas gañas e ilusión este torneo final no que loitará por regresar a Boiro cun novo título.